Bo día a todos e a todas. Benvidos á sesión de honra na que entregamos os premios 2025 Cidade de Pontevedra. A seguir ten a palabra a señora secretaria para ler o dictamen da concesión dos premios na modalidade de persona física ao veciño de Salcedo e presidente da súa comunidade de Montes até 2026, Fernando Pintos Pereira. Bos días. O Pleno do Excelentísimo Concello de Pontevedra, na súa sesión ordinaria do 19 de xaneiro de 2026, acordou por unanimidade dos membros presentes e de conformidade co ditame da Comisión Informativa correspondente aprobar a proposta do xurado cualificador e, en consecuencia, outorgar os Premios Cidade de Pontevedra 2025 na súa modalidade de persoa física a don Fernando Pintos Pereira, polo seu papel fundamental na protección, recuperación e revitalización da parroquia de Salcedo, un territorio cuxo patrimonio natural, histórico e social forma parte inseparable da identidade do municipio de Pontevedra. Ten de novo a palabra a secretaria para anunciar a concesión do premio de modalidade física de persona xurídica, ao colectivo artístico polo Correo do Vento. Na súa modalidade de persoa xurídica, outorgouse o premio á entidade polo Correo do Vento SC pola súa exemplar traxectoria profesional, polo seu impacto social, educativo e artístico, pola súa dedicación á cultura, á promoción da lectura e á lingua galega e pola súa estreita e constante vinculación á cidade de Pontevedra. Recibe o premio en representación desta entidade don Enrique Mauricio Iglesias. Ten a palabra o señor Pintos para dicirlle unha desde o atril. Cando queira, señor Pintos. Aquí. As gafas que teño ali. Os anos non perdoan. Bueno, bo día a todas e a todos. Teño que comezar agradecendo á Asociación Veciñal e Cultural Salcedo Norte por presentarme para este premio.
a todas as entidades e persoas que apoiaron esta candidatura e ao Concello de Pontevedra por promovelo. Considero que toda a veciñanza de Salcedo é merecedora deste premio, porque foi quen de unirse na idea de normalizar as relacións coas entidades militares e as administracións locais, facendo con elo posible a recuperación e posta en valor do seu patrimonio comunal e a execución de proxectos materiais que hoxe favorecen o conxunto da cidadanía desta querida Pontevedra. Sempre penso que os que nacimos en anos revoltos e famentos nunha casa da aldea levamos dentro un pensamento de agradecemento á terra, que nos alimentou sen pasar fame, porque aínda me lembro cando o meu irmán dicía: «Mamá, eu teño fame». Ela contestaba: «Fillo, ti tes gañas de comer, ti non sabes o que é ter fame». A veciñanza de Salcedo sabe ben que a terra dos seus montes veciñais facían posible saciar esa diferencia entre ter gañas de comer e ter fame. E con ese pensamento sempre estivo enfrontada na defensa contra aqueles que trataron de roubarlle ese necesario sustento. Hoxe, con fame ou sin ela, gracias a ese convencemento, seguimos sendo donos dos nosos montes comunais. Nos tempos actuais, temos cubertas as necesidades básicas de alimentación sin depender exclusivamente desa terra, pero seguimos diariamente dependendo dela de maneira vital. A través da súa vegetación obtemos o oxígeno que respiramos. Axúdanos a absorber os efectos de dióxido de carbono que producimos e fornécenos de agua que bebemos dos seus manantiales, así como de outros recursos que nos permiten gozar dunha mellor calidade de vida. Poderíase decir, polo tanto, que a nosa vida depende dela. Por iso, é máis necesario que nunca coidar esas terras, custodialas e defendelas de maneira comunal, para que a naturaleza dos nosos montes continúe viva e protexida frente a todo tipo de depredadores. Entenderse na discrepancia, esforzarse polo acordo, defender o común e traballar pola mellora da veciñanza deben ser obxectivos prioritarios dos povos que aspiran a manter vivo este planeta, evitando a súa destrucción promovida por quen desprecia a natureza que sostén a súa propia vida. Como ben dicía Disney, se podemos soñalo, podemos logralo. Moitas gracias. Ben, a seguir ten a palabra Quique Mauricio Iglesias en representación de Polo Correo do Vento. Señor alcalde, membros da Corporación Municipal, representantes de distintas forzas políticas, autoridades, membros do xurado, veciños e veciñas de Pontevedra. Bo día a todos e todas. É para nós unha honra inmensa e unha grande emoción recibir os premios Cidade de Pontevedra. Facémolo con orgullo, con agradecemento e cun profundo respecto polo que significa este recoñecemento da cidade de que nacemos e da que estamos namorados. Porque que bonita é Pontevedra, que ben se vive nela e que calidade de vida temos os veciños e veciñas de Pontevedra. Polo Correo do Vento é unha empresa cultural nacida aquí e profundamente vencellada a esta cidade. Os nosos referentes están na Zona Vella, na Praza da Verdura, na Pedreira, no Bar O Pino, na Leña ou no Campiño. Espazos de encontro, de conversa, de creación de vida comunitaria que forman parte do noso imaginario e da nosa maneira de entender a cultura. Este proxecto de Polo Correo do Vento foi fundado por dous esporteiros de balonmán formados na canteira do Teucro, que coincidiron anos máis tarde no Artai.
fillos de mestres do ensino público, estudantes do Sánchez Cantón e grandes desfrutadores da nosa vila, tanto de vida, canto de día, como a de noite. Este ADN pontevedrés fixo que o primeiro bosquexo do noso primeiro libro, A Mariquiña e Carteira Andoriña, se crease nunha terraza da Praza da Verdura e pouco despois chegou a nosa proposta de facer un contacontos. O primeiro foi no Fruebel, que hai que dicilo, foi bastante desastre. E aínda hoxe non sabemos moi ben como Edicións Xerais confiou en nós para comezar unha serie de contadas por toda Galicia. Naquel momento, Charlie e eu estábamos felices. Parecía como se nos tocara a lotería. Íanos pagar por contar e debuxar. Aqueles primeiros contacontos marcaron o inicio de todo. Creamos a nosa primeira historia e unha estrutura que pensamos que foi pioneira, xuntar a ilustración coa oralidade e rematar cun obradoiro de debuxo. O certo é que o que propuxemos gustou e sen buscalos acabamos creando o noso modo de vida, unha empresa na que o pasamos genial. Aprendemos moito e traballamos arreo, pero con gusto. Botamos moitas horas, pero tamén soubemos parar para tomar algunha que outra caña, compartir tortillas, pulpo ou churrascos. Sen buscalo, deseñamos algo que nos facía felices. A empresa foi medrando e foron sumándose músicos, ilustradoras, intérpretes de lingua de signos ou a cuadrilla dos murais, que co tempo se converteron en amigos. Xente que achegou novas ideas e visións que melloraron o traballo e fixeron de Polo Correo do Vento un proxecto colectivo, aberto e compartido. Pero nunca sen renunciar aos nosos valores. O amor pola cultura e pola historia de país, o respecto pola lingua, o compromiso coa memoria, coa ecoloxía, coa igualdade e coa diversidade. Este respecto polas nosas crenzas levounos, en varias ocasións, a decir non a traballos financiados por empresas contaminantes, con moito poder e pouca dignidade. Porque moitas veces dicir que non reconforta e senta moi, moi ben. En canto ás nosas intervencións en Pontevedra foron moitas e variadas, actividades na Biblioteca de Pontevedra que nos acompañou desde o principio, campañas de igualdade, contadas no museo, roteiros polo cemiterio, traballos de normalización lingüística, Ponteciencia, murais, o Salón do Libro, e de seguro que deixamos moitas máis. Tamén proxectos como Pontevedra Cidade Lorquiana, que xa vai pola sexta edición, o Teu cole na historia, onde contamos e debuxamos os colexios da cidade, ou máis recentemente a adaptación das caixas de luz. E, por suposto, outros proxectos queridos por nós, como a nosa amada Petra, unha pontevedresa de idade do bronce, a investigadora peregrina, as Mouras, Somos un país de ritos e festas, o Apego. Para ir poñendo punto final a nosa intervención, gustaríanos salientar o queridos e respaldados que sempre nos sentimos. Polo Concello, polo Museo, polas librerías, pola Biblioteca Pública, polos colexios, pola prensa, polos compañeiros e compañeiras do sector cultural e, sobre todo, polos nenos e nenas e polas súas familias que nos acompañaron sempre. Moitísimas gracias por a vosa atención, recibide moito amor e moitos bicos de parte de Polo Correo do Vento. Moitas gracias. Ben, bo día de novo a todas e a todos, concelleiras e concelleiros, autoridades e representacións, premiados e premiadas, membros do xurado dos Premios Cidade de Pontevedra, xornalistas e medios de comunicación,
traballadores que hoxe fan posible este acto, amigas e amigos. Vémonos de novo neste salón de actos da Casa Consistorial de Pontevedra, na entrega duns galardóns que recollen e lembran para a posteridade os fitos logrados pola veciñanza desta cidade que amamos. Hoxe, este ateigado salón de plenos vivirá a entrega das dúas modalidades dos premios Cidade de Pontevedra, Física e Xurídica. Dou grazas a todos e todas por facelo posible, tanto aos traballadores como ao público que nos acompaña, mais tamén quero agradecer de xeito especial o seu labor ao xurado, pois sei que sempre é un traballo exixente e complexo ao ter entre as súas mans unhas candidaturas nas que calquera dos nomeados merecen esta distinción. Compre agradecerlle ao xurado a súa unanimidade e o seu consenso á hora da decisión final. Este é un día grande para a Boavila. Estamos aquí para entregar en man unhas distincións que teñen unha doble virtude. Son, fora de toda dúbida, un galardón, un recoñecemento público, mais tamén son unha mostra absoluta de agradecemento a persoas e colectivos que deixan unha pegada na cidade, ao tempo que o seu traballo é recoñecido no resto do mundo, elevando o nome de Pontevedra. Queremos, entre estas paredes, recoller tal feito, deixar por escrito a súa constancia, os seus esforzos e a súa determinación por facer mellor esta nosa vila, por conseguiren que Pontevedra se eleve cada día máis a través das accións das persoas que a integran, pois unha cidade sen veciños e veciñas non sería unha cidade, sería un deserto triste e sen vida. A Pontevedra que hoxe coñecemos non sería a mesma sen a súa xente e todos os vínculos sociais e culturais que a integran. As persoas, xunto cos espazos, xeran historias, xeran lembranzas e xeran, en definitiva, cidade. É por iso tan valioso contar con un veciño que media entre a súa parroquia e as institucións públicas, que reclama o mellor para a súa comunidade e que tenta que o lugar onde vive sexa un lugar mellor, ao igual que é valioso contar con un colectivo único, talentoso, capaz de crear obras que abrazan as nosas crianzas, que mesmo mudan e fan brillar espazos da nosa cidade coas súas ideas e intervencións. A Boavila estará orgullosa de todas as persoas que a levan e a viven no corazón. Sen máis dilación, teño a honra de dicir que o xurado acordou premiar na modalidade de persona física a un veciño que dedicou boa parte da súa vida a facer da súa parroquia e, por tanto, a Pontevedra dun lugar mellor, Fernando Pintos. Fernando é unha figura clave á hora de entender a evolución de Salcedo nas últimas décadas. A súa capacidade para negociar, para reclamar e para unir a veciñanza do seu fogar é unha capacidade que só pode ser sinalada desde o respeto e a admiración, ao igual que a súa humildade, lembrando desde o minuto que se soubo gañador deste galardón, que este gañador era, e cito, del era merecedor todo Salcedo. Fernando lembrarános sempre a importancia da unión veciñal e da loita conxunta, desa verdade absoluta que posúe a humanidade, saber que xuntos somos máis fortes e mellores á hora de traballar polos nosos dereitos. Parabéns, Fernando, por este recoñecemento e parabéns a Salcedo por ter e apoiar a unha persona como a ti que durante tantos anos traballou por unha Pontevedra mellor. Doutra banda, na modalidade de persona xurídica, o xurado concedeulle o premio colectivo polo Correo do Vento, que recolleron Enrique Mauricio
e Xoana Lorenzo. A cultura, a creación e a arte son xanelas cara a mundos máis luminosos, versións e realidades fantásticas que se estenden diante de nós e que chegan para mudar as nosas vidas. Polo correo do vento leva anos facendo que o mundo sexa un espacio máis colorido, máis positivo e aberto e, sobre todo, máis feliz. A unión de Quique Mauricio e Carlos Taboada cristalizou nunha desas duplas fermosas que semellan ser unha sola alma, dous camiños en paralelo que apostaron por ir da man á hora de crear e reimaxinar o noso arredor con centos de propostas que encheron bibliotecas, teatros, aulas, escenarios, rúas, prazas. Moito rimos con vós, en especial as crianzas pontevedresas, que sempre atoparon nos vosos materiais ideas novidosas e experiencias maravillosas. Sei que hoxe é un día agridoce. Sei que, cando lanzo estas palabras de recoñecemento, atravesa os nosos pensamentos unha sensación de ausencia inesperada e amarga, uns recordos donde dibuxamos a Charlie, referente nesta imprescindible e abrallante tarefa que é promocionar a lectura e a nosa lingua, sobre todo entre eses novos adultos dos que dependerá o futuro. Estou convencido de que polo correo do vento fixo que moitas crianzas sexan hoxe e mañá mellores persoas. Ogallá poidéramos dicirllo a Charlie hoxe, mais a vida lémbranos que aquelas persoas que irradian unha luz especial tamén marchan, mesmo poden facelo demasiado cedo. Agardo e estou convencido de que no que veña o seu legado perdurará e só podo ofrecer todo o agarimo e amor en nome desta cidade a Quique e a todos os seus seres queridos e achegados á hora de continuar na trincheira da cultura galega, divulgando e facendo do mundo un lugar mellor. Sirvan estas palabras de agradecemento para lembrar os valores que nos deben mover como cidade na procura dunha Pontevedra mellor. A humildade, a constancia, a igualdade, o traballo, a diversidade, o sentimento de pertenza, o soño dun futuro mellor, dunha vila máis unida á hora de sermos referentes e dun sentimento colectivo na procura dun futuro máis luminoso. Os premios Cidade de Pontevedra son todo iso, un motor de recoñecemento, unha radiografía que hoxe sacamos do dinamismo e valor desta vila e que quedará recollido e salvagardado para o futuro. Grazas e parabéns de novo polo voso esforzo e polo voso compromiso co país, coa nosa cidade e coas súas xentes. Viva Pontevedra!